Había unha vez unha bruxa coa variña escacharrada. Quixo facer maxia e saíulle disparada. Miña nai naiciña, que vou eu facer sen variña? Xa sei, o monstro de cores visitarei e o seu consello seguirei. Ai, bruxa bruxaina, cando a túa sorte vexas perigar, cos teus amigos has de contar Nadarín, Elmer, Cebra Camila, Oso Cazamariposas ou Don Cabaliño de Mar, vanche axudar. E se demais precisas, comigo has de falar. Se con máis amigos queres contar, nós sabemos de 3 que che poden axudar. Decímosche os nomes para que os vaias buscar. A bruxa regañadentes, o papón e o monstro vermello. A bruxiña recibiu un mensaxe, pois a variña non a atoparon, nin na terra, nin no aire. Que fará a bruxiña pola súa parte? Preguntaría a mouchos, sapos e curuxas, incluso ás súas amigas bruxas. E por se esta axuda vos parece pouco, o grupo de búsqueda uniránse 5 amigos máis. Harry Potter, que cos seus amigos e a súa maxia poderá indagar por onde anda a variña máxica. A fantasma Casper, que como é invisible, poderá entrar e saír de calquer lugar sen ser visto. Axudarános tamén Vampirina, que convertida en morcego, buscará no interior de covas e noutros lugares durante a noite. O pirata Malapata, que surcará mares e océanos en busca da variña perdida coa axuda do seu papagaio, o cal viaxará ata a selva amazónica para ver se a variña quedou enganchada nalgunha liana. E así, buscando por terra, mar e aire, veremos se entre todos son quen de atopar esta variña tan pillabana. Pois non. A bruxiña decidiu contratar a 2 detectives, Fabola e Dudoso, unha faba e un burriño que vivían na aula de terceiro de primaria do Cei Juan Rei. Fabola e Dudoso puxéronse a seguir as chispas que foi deixando a variña e chegaron a Barreiros, á praia do acantilado. Alí, un golfiño díxolles que unha quenlla tragara a variña. Sabendo isto, Bruxiña foi visitar ao xigante que vivía nas nubes para que lle construíse un submarino e con el ir buscar a quenlla, que pensou que a perseguían para comela e escapou. O submarino, de repente, estropeouse e tiveron que chamar a Doraemon para que trouxera a súa porta máxica e lles axudara. Doraemon sacou do seu peto a linterna minimizadora e fixo a bruxiña pequena. Despois pasou pola porta máxica e apareceu dentro da quenlla, pero a variña non estaba aí. «Ai, e agora que vou facer?» dixo a bruxiña desesperada. Entón preguntoulle a quenlla, que lle dixo que a corrente a levara a un portal hacia outra dimensión. Así que Bruxiña chamou a Rick e a Marty para pedirlles que a recuperaran. Estes foron e atoparon o anaquiño de variña e xunto coa bruxa puideron arreglar.